Máis de 2 anos despois de iniciarse a súa tramitación, a Xunta dá marcha atrás e desautoriza a reapertura da mina do Touro e o Pino. Di agora que a decisión responde aos informes negativos detectados na declaración de impacto ambiental. A paralización do proxecto chega despois de numerosas movilizacións, non só dos concellos afectados, senón tamén doutras comarcas, especialmente a Ría de Arousa. Sí, é verdad que as plataformas traballaron moi duro para intentar conseguir que denegaran esta solicitud de apertura desa mina e esperemos que nun futuro en que volvan a solicitalo a Xunta xa denegue de por sí polo impacto que ten sobre as rías e o rural tamén. O patrón maior rianxeiro mostrouse satisfeito coa decisión, ao considerar que a reapertura da mina traería graves consecuencias para a zona, especialmente para os bancos, marisqueiros e os polígonos de bateas. A ría de Arousa é unha das rías máis importantes que hai en Galicia, é das máis produtivas que pode haber, sería un perjuicio moi grande que esa mina tuvera un desbordamento dunha balsa ou de calquera outra cousa e que afectara a ría esta de Arousa. Son miles de postos de traballo que dependen desta ría e non nos podemos xogar por un cento de postos de traballo. A declaración de impacto ambiental será remitida agora á Consellería de Industria para que paralice o proxecto. Un aspecto este co que aínda desconfían, ao considerar que pode ser unha estrategia do Partido Popular de cara a preparar os vindeiros comicios autonómicos. A empresa promotora queda agora a vía do recurso do contencioso.